Somos Natalia e Regina e o experimento que imos realizar consiste na cristalización de bórax. Crearánse cristais a partir dunha disolución. Precisaremos de un recipiente cilíndrico de plástico ou cristal, vasos pequenos de plástico, colorantes alimenticios, bórax, luvas, culler, obxectos sobre o que queiramos formar os cristais, neste caso adornos de Nadal. Por último, cola branca e pincel. Quentamos a auga a unha temperatura de aproximadamente 75 grados centígrados. Botamos 35 centilitros de bórax na xarra, xa que hai que botar un tercio de bórax na disolución e a medida do vaso é de 1000 centilitros. Removemos ata que o bórax quede totalmente disolto. Antes de meter as figuras na auga, botámoslle cola branca co pincel e espolvoreamos bórax. Esperamos ata que seque. Suspendemos unha figura e metémola na auga. Nós ímolas colgar con mondadentes. Podes utilizar outros materiais como limpapipas. Deixámolo na auga durante 20 horas aproximadamente. Canto máis tempo este na auga, maiores serán os cristais. Botamos colorantes alimenticios ao noso gusto. Como vedes, pasados 2 días o bórax cristalizouse sobre as superficies.